Onde hoxe en día, dunha maneira ou doutra, isto segue realizando nas parroquias da contorna. Algo tan sinxelo como era xuntarse despois de traballar para comer, beber, sobre todo bailar, é a fórmula base dun serán que hoxe queremos velo aquí. Antes de nada, agradecer con un fortísimo aplauso a este grupo de cantareiras e, como non, o Centro Veciñal de Valladares.
A vos a cova.